Cando aquel vello Mustang pegou un chimpo nunha das fochas da Quinta Avenida para vías de Harlem e se fixo do todo incontrolable para o mozo que o conducía a velocidade propia dun film de acción, houbo un lóstrego de clarividencia en min que matou todos os ruídos. Calou o conxunto das voces que enchían a beirarrúa, retardou ata a parálise o momento do mundo e, ao cabo, veume dicir que non zafaría. Chantei a mirada no coche e agardei. Brincaba como unha pelota por unha fervenza abaixo. Viña cara a min. Non lembro se pensei entón que podería morrer, pero non o creo. Se algún medo sentín, debeu ser o de quedar eivado sen me poder valer, o de sufrir moita dor, o de levar a tristura aos meus. Mais coñecía ben que non me chegara a hora de partir. Os que seguiron foron uns días terribles mentres me recuperaba no St. Vincent. E non tanto polo meu padecer físico, que ao comezo foi moito, como polo afogo que me producía o hospital, síntese de todas as miserias, pechado nos seus propios cheiros, alleo a calquera luz esperanzadora da natureza. Con todo, aquel suceso puxo fin á miña estadía en Nova York e marcou o momento do retorno á terra. Máis de 60 anos ás costas e a longa etapa de hospitalización que me supuxo o accidente foron razóns dabondo para que me dedicase tempo a reflexionar sobre a certeza do final, por lonxe que estivese aínda. Non sei que idade tería cando a miña avoa me contou un episodio da morte do seu home que contribuíu a que endexamais chegara a me preocupar o remate da estancia no mundo dos vivos. Teño na memoria, iso sí, gravado cun magnífico realismo o momento en que aconteceu no devalo dun día de abril en que o sol abrira pola tarde. Cara a noite, estábamos os dous acubillados ao pé do palleiro xa devecido, aproveitando a raiola e un aire morno do sur nunha eira que a miña volta puiden comprobar que xa non existe. Moitas cousas mudaron, pero coido que seguen a estar as fundamentais, as que definen as raíces de cantos nos criamos aquí. Por exemplo, no que se refire á vida e á morte, a maioría dos animais e plantas con os ciclos vitais máis curtos que os nosos nacen e fenecen a carón dos nenos ensiñándoles a asumilo como algo tan natural, tan próximo, que malamente pode dar medo. O avó veu un día a cabo miña e díxome: María Vicenta, eu logo i morrer, hoxe pousouseme un carrizo na cabeza. E así mismo foi. A avoa falaba cunha serenidade reconfortante, a mesma coa que con máis de 90 anos seguía a vivir sen lle dar demasiada importancia ao momento en que chegaría a súa hora. Eu percorro agora carreiros e camiños da miña aldea en paseos que me devolven as cores, olores e sensacións placenteiros que adormeceran co paso do tempo. Sento ás veces para recuperar folgos e observo os paxaros que pouco despois se achegan para sorprenderse da miña presencia. Gozo coas súas sorprendentes brinquetas. Nunca faltan os pardais e os paporrubios, e moito máis raros, éncheme de ledicia a aparición dos carrizos bulindo por calquera silveiral. Non me asustan. Endexamais penso a velos que un deles, un día, virá a se me pousar na cabeza. Pasará, pero iso tanto ten.